podemos decir así. Logo os dos compañeros entrarán máis en detalle. Un día moi grande porque hai un acordo histórico no Parlamento, gracias aos compañeros do grupo parlamentar que aí fueron moi fortes. Hoxe podes decir que acádase por fin unha solución en principio importante para o tema da área e do Porto de Lase. El entrará logo en detalle. Eu que quero hoxe, como o BNG de Lase funciona como un equipo, somos un equipo, non hai Diana, que foi a que se currou ese magnífico dossier que foi ao Congreso dos Diputados e outras moitas cousas máis, como foi ao apoio de todas as asociacións a entrevista que hoxe tivemos tamén con Rafael Eguimil, o director de Costes na Coruña, que tamén vos comentará. O que queremos é que valoredes este logro na súa xusta medida porque é moi importante, bastante importante. Eu, sin máis, para que non estendemos, compañera Diana.